As investigacións da Garda Civil iniciáronse o pasado verán, tras detectarse un aumento importante do número de roubos con forza e furtos, que os axentes constataron que estaban vinculados co incremento do consumo de drogas. Froito das pescudas realizadas, conseguiu desartellarse un punto de venda de drogas situado nunha vella escola unitaria situada no lugar de San Mauro, na parroquia de Lampón, a onde acudían habitualmente toxicómanos de toda a comarca. La Guardia Civil ha desmantelado en el municipio de Boiro un punto muy activo de venta de droga que operaba en una antigua escuela unitaria ocupada ilegalmente. La actuación, enmarcada en la operación Parvularios, ha permitido la detención de tres personas relacionadas con el tráfico de drogas y con numerosos robos cometidos en la comarca. Este punto generaba una importante alarma entre los vecinos, una situación que ha quedado solucionada con esta actuación. Durante o rexistro realizado no inmoble, os axentes interviñeron máis de 7.000 doses de diversas sustancias, a maioría de marihuana, pero tamén haxix, heroína, cocaína crack e pastillas. No interior da antiga unitaria puido recuperarse tamén numeroso material roubado, como ferramentas profesionais da construcción, ordenadores, xoias, diñeiro metálico e diverso material médico, incluindo un bo número de receitas e ata un selo médico colexiado. Durante el registro se intervinieron más de 7.000 dosis de distintas sustancias de estupefacientes, además de dinero en efectivo y una gran cantidad de material robado. La investigación confirmó que muchos de estos robos estaban directamente vinculados al consumo de droga, ya que los objetos sustraídos se intercambiaban por dosis. A operación realizada baixo o nome de Parvularios permitiu a detención de tres persoas, todas elas con antecedentes anteriores por causas similares. Para unha delas, o cabecilla da trama, o xulgado de instrucción número 3 de Ribeira xa decretou o seu ingreso en prisión. Dende a Garda Civil fan un chamamento aos veciños da zona que foran vítimas de roubos nos últimos meses para que se poñan en contacto co posto de Boiro para tratar de identificar algúns dos obxectos intervidos e que aínda permanecen a día de hoxe en depósito. Desde la Guardia Civil pedimos a las personas que hayan sido víctimas de robos se pongan en contacto con el cuartel de la Guardia Civil de Boiro, donde aún permanecen efectos recuperados y pendientes de ser devueltos a sus propietarios.